Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño. Agora, o secretario de organización, Ricardo Varela, vai a proceder á inauguración do 11 Congreso Nacional do PSDG-PSOE. Bos días. Hai 4 anos non necesitaba isto, non sei que votar mal. Bos días, compañeiras e compañeiros. Hoxe, en Santiago de Compostela, sendo as 11 horas do día 26 de xullo do ano 2008, reunidos os membros da Comisión de Credenciais, composta polos compañeiros e compañeiras Emilio Garrido Moreira, Emilia Faíl de Granja e María Torres Pose, emiten o seguinte ditame. Na hora e data citadas, acreditáronse un total de 452 delegados e delegadas, co cual existe o quórum para poder proceder a constituir este 11º Congreso dos Socialistas de Galicia. Compañeiras, compañeiros, amigas e amigos, quero comenzar dando a benvida a todos e a todas, os delegados e delegadas deste Congreso, os observadores e invitados, os representantes das organizacións sociais, sindicais, empresariais, as delegacións de outros territorios e os medios de comunicación que hoxe nos acompañan aquí. A todos, moi bons días e moitas gracias por estar aquí con nós no noso Congreso. Estamos a abrir o 11º Congreso dos Socialistas Galegos, o lugar onde decidimos que queremos facer, que propostas presentamos para o noso país e para o noso partido, e a quen queremos que nos represente e leve adiante este mandato. Compañeiras e compañeiros delegados, vides aquí na representación de miles de afiliados do Partido Socialista de Galicia. Sodes a representación da súa vontade democrática, de afiliados abnegados e comprometidos que nos permiten chegar ata o último recuncho da nosa terra. Tedes unha enorme responsabilidade en interpretar correctamente a súa vontade. A todos eles, os meus parabéns. A todos os nosos afiliados, o meu agradecemento polo seu traballo. Esa responsabilidade das persoas ás que representades se incrementa polo peso das siglas que portades nas vosas credenciais. As de un partido con 130 anos de historia fecunda, inseparable da historia moderna de España e de Galicia, ata tal punto que esa historia non se podería escribir sen os socialistas, porque con erros e con acertos somos o partido que máis ten contribuído á constitución deste país, de España e de Galicia. O PSDG-PSOE tense identificado sempre cos aspiracións, cos desexos e cas inquedanzas dos galegos. Sempre, como se recolle na nosa ponencia marco, loitamos pola liberdade, pola solidariedade, pola igualdade, pola paz e pola defensa inequívoca das nosas sinais de identidades, a nosa historia, a nosa cultura e a nosa lingua.
e a seguiremos defendendo, porque a lingua é sinal de civilización, de diálogo e de ponte entre o noso pasado e o noso futuro. Non é ferramenta de crispación, de confrontación e de manipulación como pretenden algúns. Para iso, que non conten con nós, que non conten cos socialistas. Eses valores, compañeiras e compañeiros, son o motor que ten impulsado aos homes e as mulleres socialistas durante moito tempo. E son esos valores os que nos impulsarán a nós para afrontar as tarefas que temos por diante, as tarefas que nos encomende este Congreso. Afrontamos este 11º Congreso abertos á cidadanía, confiados nas nosas posibilidades, ilusionados na tarefa que temos por diante, unidos no esforzo, inmersos na nosa realidade social e responsables da confianza que nos outorgan os cidadáns encomendándonos o seu goberno. Afrontamos este Congreso máis fortes que hai 4 anos, máis organizados, con máis presencia nos concellos, nas diputacións, no Parlamento de Galicia e aportando máis, cada día máis, o conxunto do socialismo en España. Fixeste despois, compañeiras e compañeiros, un bo traballo, pero non estamos aquí para recrearnos no feito. Estamos aquí para decidir o que temos que facer durante os próximos 4 anos e a quen lle encargamos esa tarefa. Fai 4 anos, igual que fixemos no xa histórico Congreso de Ourense, decidimos que o mellor de nós pilotara a nosa nave. Acertamos en Ourense, acertamos fai 4 anos e acertaremos neste Congreso encomendándolle a Emilio Pérez Touriño que prosiga na tarefa de fortalecer e guiar este partido, de fortalecer e de guiar Galicia. A forza de Galicia. Ningún lema millor para este Congreso. Nós somos a forza de Galicia e Galicia é a nosa forza. Tan sinxelo como iso, un partido que aspira a ser forte nun país cada día máis forte.